E logo, bueno, temos o asunto do servizo de axuda no fogar, o punto seguinte, que é a presentación dun recurso especial de contratación, bueno, un escrito previo a un recurso especial de contratación no procedimento de licitación do servizo de axuda no fogar. Non sei se quero explicar. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Brevemente, no anterior pleno, no pleno extraordinario do día 17 de setembro se aprobou o expediente de licitación do Servicio de Axuda no Fogar no Concello de Betanzos para a anualidade 2020, prorrogable un máximo dun ano. Logo dese acordo, seguindo o procedimento administrativo que figuraba no expediente que se someteu a pleno, o día 23 de setembro se enviou o anuncio de licitación ao Diario Oficial da Unión Europea e o día 25 se publicou neste diario e no portal de contratación do noso concello. Así pois, ese día 25 comezou o plazo para que os interesados e interesadas presentasen ofertas, finalizando o dito prazo 8 de outubro do 2019. Ben, un día antes, o día 7 de outubro, a Asociación Estatal de Entidades de Servicios de Atención a Domicilio presentou o escrito que manifestaba a Secretaría no que se solicitaba a suspensión do procedimento de licitación debido a que os criterios de valoración e adxudicación 2.1 de servicios anuais de estimulación cognitiva e o 2.2 de atención de carácter complementario non quedaban convenientemente delimitados e acoutados. Ben, logo deste recurso, a Secretaría entendeu que a alegación era correcta, que se debería de ter en conta, polo que o día 9 de outubro, mediante un decreto de alcaldía, se suspendeu o procedimento, trasladándolle esta suspensión tanto a entidade que presenta o recurso como aos licitadores que presentaran en tempo e forma a súa oferta para participar no dito proceso. Ben, visto o informe xurídico da Secretaría, despréndese que se deben de delimitar esos criterios de valoración a ter en conta no punto 2.1 e no punto 2.2 e retrotraerse á sesión plenaria dese día 17 de setembro, dando por válidos os documentos previos da licitación e dicir a providencia de inicio, a xustificación ou memoria, o estudio de coste, o informe de non necesidade de división por lotes, a xustificación de insuficiencia de medios e os informes de intervención e de secretaría, aprobando os novos pregos, que son os que se someten hoxe a votación, pregos nos que se solventan a alegación presentada, posto que xa se delimitan esos dous aspectos recollidos no punto 2.1 e no punto 2.2. Polo tanto, os acordos que se propoñen son os que figuran no informe da Secretaría, que sería, primeiro, estimar as alegacións presentadas e deixar sin efectos disposicións indicadas do prego de cláusulas administrativas polos motivos expostos e, consecuentemente, os pregos administrativos. Segundo, retrotraer o expediente ao momento da aprobación do expediente. Terceiro, aprobar novamente o expediente 2019/C004-00002 cos pregos corrixidos mediante procedimento aberto, harmonizado e urxente para Servicio de Axuda no Fogar, expediente 2019/C004-00002, convocando a súa licitación. Cuarto, aprobar o gasto correspondente, caso de conformidade do informe de fiscalización que se emita pola intervención. Quinto, aprobar os pregos de cláusulas administrativas particulares corrixidos e manter os de prescricións técnicas que rexerán o contrato, así como os actos e trámites anteriores. Sexto, publicar o anuncio de licitación no perfil de contratante co contido contemplado no anexo 3 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público e publicar o anuncio de licitación no Diario Oficial da Unión Europea, deixando constancia no expediente da data de envío do anuncio de licitación. Sétimo, publicar no perfil do contratante toda a documentación integrante do expediente de contratación, en particular o prego de cláusulas administrativas particulares e o de prescricións técnicas, así como os membros da mesa de contratación, e publicar a súa composición no perfil do contratante. A documentación necesaria para a presentación das ofertas ten que estar disponible o mesmo día da publicación do anuncio de licitación. E, octavo e último, dar traslado deste acordo na plataforma de licitación PLACE á Asociación Estatal de Entidades de Atención a Domicilio, ASADE, así como dar traslado da presente resolución aos distintos servicios administrativos da Corporación, especialmente á Secretaría, para que realice o seu informe oportuno e se poida decidir sobre o recurso presentado e dar conta ao Pleno da Corporación na primeira sesión que se celebre en cumprimento do artigo 42 do Real Decreto 256886 de 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Régimen Xurídico das Entidades Locais. Voceiro do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, acabamos de aprobar a acta da sesión plenaria inmediatamente anterior. E aí sale a nosa advertencia de que calquera pecha
no procedimento que se estaba a iniciar, pues iba a acabar así, ¿no? Como estamos ahora. Entonces, a mí me dan una frase que nos decía moito miña nai, cando nos collían unha deste estilo, que era, eu non vou dicir que xa cho dixen, pero xa cho dixen. Entonces, efectivamente, eu non vou dicir que xa o dixen, que isto iba a pasar, porque me molesta acertar, además, nas piadas que cometen, honestamente, prefería acertar na lotería, mellor me fora, pero é que, me decía meu avó, isto vía a seguir, non? Frase feita, o que mal empeza, pois mal acaba. Entón, pois eso, estamos como estamos porque queren que esteamos así. E despois, hai unha cuestión tangencial, lateral, que é que, bueno, resulta curioso como toman os recursos segundo en que veñan. En algunha ocasión que temos nós presentado en atribución dos nosos dereitos, en uso, e goce dos nosos direitos algún recurso, alguna cousa que vostedes teñen proposto, temos recibido incluso descualificacións desde medios públicos pagados cos nosos impostos, medios públicos municipais pagados cos nosos impostos, até descualificacións. Mas, obviamente, pues, esta asociación presenta este recurso, paraliza, dá o traste con todo este procedimento, e se fai o que les piden, obviamente. Claro, nós non somos Florentino, igual é por eso. Digo, a Florentino non se lle alza a voz. Mas, insisto, se non dixeramos xa de entrada como ía a cousa, pois non nos sentiríamos autorizadas a dicer eso que estamos dicindo, non? Mas é así. Entón, total, isto é unha cousa tan esencial, vamos ao fondo do asunto, que é que, a ver se dunha vez, deixan de facer o ridículo con este tema, que é moi grave, e poñen fin a este tema de ir saindo do paso, como obviamente se poida, non negarei a boa fe, pero ir sair do paso e tratar de sair do paso das cousas non é solucionar os problemas, insisto, non negarei a boa fe, mas eu creo que o tema é suficientemente grave, precisamente porque afecta a unha das partes máis indefensas da nosa veciñanza, para tomalo en serio, deixar de ir pegando paus de cego, estou sembrado de frases feitas, xa me estou decatando, e tomar, insisto, o asunto en serio, porque o tema é grave. E non o diría se non tiveran, xa o dixen o mes pasado, se non tiveran máis dun ano, desde que dixeron publicamente e se comprometeron libre e soberanamente, de xeito público, que non prorrogarían o contrato ca empresa que o viñan prestando, desde ese momento tiveron máis dun ano para facer as cousas ben. E esa é a cerna do noso reproche, dixemos o mes pasado e insistimos neste. Se este prego se tivera feito con calma, serenamente, sopesadamente, en varias leituras e dunha maneira meditada, probablemente non estaríamos neste punto. Mais polo que sea, porque teñen outras prioridades, porque, bueno, por irresponsabilidade ou por incapacidade para solucionar este problema que se lles foi das mans, agora, no tempo de desconto, non, xa co partido vencido, estamos como estamos. E dito isto, obviamente, nos non imos facer responsables desta situación, faltaba máis, vamos manter o voto de abstención que formulábamos o mes pasado, porque en esencia, vale esta anécdota, que retrotrae todo o procedimento ou o asunto mesmo, nós cremos que todos estes problemas se solucionaban coa xestión directa do servizo, cando menos todos os problemas que derivan da xestión empresarial do servizo de axuda no fogar, cando menos ese se solucionaban coa xestión directa por parte do Concello, como fan outros municipios, mas, obviamente, e que ese apriorismo ideolóxico ou esa preferencia que temos no Bloque Nacionalista Galego, tampouco queremos que sexa impedimento para que, da maneira que vostedes queiran, pero tomado a serio, se solvente dunha vez a situación que atravesa o Servizo de Axuda no Fogar. E por iso, insisto, solamente por iso, vámonos a ester para non ser un impedimento a que salga dunha vez e que sale, xa chegado a este punto, este asunto. E máis nada. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Evidentemente, dende o Grupo Popular, pois non nos alegramos desta situación, así eu trasladei cando me chamou por teléfono para comentarme este recurso. É certo que
xa expresamos pois en diversas ocasións que isto podía ocurrir, quero decir, evidentemente algo que bueno, pois poden acceder pois calquer tipo de entidade e así o permite a nova lei de contratos. E evidentemente pois non é motivo de satisfacción porque pois volvemos outra vez pois a ocasionar un perxuicio, pois como xa dixemos en reiteradas ocasións, pois para as familias, para os usuarios deste servicio, non? Evidentemente, bueno, pois non é que sexa un motivo ademais moi grave, non? O que denuncia esta asociación, pero é certo que bueno, que están en todo o seu dereito de facelo e evidentemente eu tamén lle trasladei que o que terían que facer era facer as cousas o mellor posible e que non se podían coller as mans neste tipo de cuestións. É certo que isto, o sea, aceptar ahora mismo este recurso pois paraliza en parte o procedemento e nos fai perder máis tempo para poder adxudicalo pois no plazo, non, que se establecera pois na última sesión. Evidentemente, pois claro, eso é un motivo de preocupación novamente, porque pois os días transcorren e pois o servizo pois estará sin adxudicar co novo contrato de licitación. Entón, sin entrar novamente en todo o que xa dixemos en diferentes ocasións, sin cuestionar pois a profesionalidade das persoas que elaboraron o prego, que creo que non é algo que nos corresponde, pensamos que nós temos que estar aquí pois para intentar, bueno, pois contribuir e colaborar para, bueno, pois para facer o mellor posible as cousas, como xa o expresamos en diversas ocasións, pero sí que novamente pois estamos preocupados polo tema dos plazos. É evidente que agora, bueno, pois se salvou a situación in extremis e que agora mesmo pois hai unha empresa que está, bueno, pois levando a cabo o servizo, pero a min sí que antes de apoiar este prego, como non podía ser de outra maneira, sí que me gustaría que nos deran resposta un pouco aos plazos que manexan para poder iniciar, bueno, pois o novo servizo aproximadamente cando este contrato será adxudicado en que momento do tempo, non? Porque evidentemente todos sabemos que no mes de xaneiro non vai a estar este contrato funcionando. Nada máis, gracias. Espero que sí, ¿eh? Esa, non, eu que calculo que deberían de ser 15 días en dende que publiquemos o anuncio no 12, que será 3 días a partir de mañá, logo son 15 días naturais, agora estamos estaremos para abrir a principios de decembro os sobres. Abrimos o sobre A, damos unha semana aos servicios técnicos para que cualifiquen o sobre B, e xa prácticamente estamos abrindo o sobre C para que presenten o aval a empresa por posta de adxudicación. Eu espero facelo, eu son optimista, pero non sei, máis recursos destos non debería de haber, porque os pregos por los outros motivos xa sabemos que non pode haber, solo podería ser por estes motivos novos, non poderían aducir cousas que pudieron haber aducido anteriormente e non agora. Entón sabemos que os pregos están, digamos, inmaculados ou blindados nese senso, están corregidos neste outro aspecto, non debería ser por los pregos. Eu entendo que xa os prazos e todo eso tenemos que facelo ben, así que son os que xa temos estipulados no procedimento, que xa se fixo e xa se presenta alguna empresa, pois o procedimento vai rápido coa plataforma de contratación. Espero que vaya pronto, verdadeiramente. Gracias, secretario. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Sí, na mesma liña que o secretario, vamos a ver, sobre os prazos, vaya. Decía a voceira do Partido Popular que non se alegran da situación, obviamente non nos alegramos ningún dos grupos. Estes pregos de forma inicial se someteran a consulta pública e se lle habían enviado, entre outras, a esta entidade para si tiñan algo que alegar ou achegar. Así o habían feito e que unha vez ultimados os pregos se lle introduxeron
curiosamente, estos dos puntos, entre outros, como melloras técnicas. Puntos que teño que decir que se usaron nun concello limítrofe ao de Betanzos e que adxudicaron con esos pregos. Polo tanto, se fixo de boa fe, obviamente, como non podería ser de outra maneira, polos servicios xurídicos. Non estou justificando nada, o Goberno asume a súa responsabilidade. Se o día 17 de setembro estábamos aprobando unos pregos e o día 9, o día 8 finalizaban os prazos para presentación de ofertas, xa para abrir os sobres estamos hoxe licitando a día 22, o lógico é o que decía o secretario, nos 10 primeiros días de setembro, de decembro estar abrindo os sobres para tratar de ter adxudicado a principios de xaneiro, ese día 1, e en tanto en cuanto non este o proceso finalizado, o servicio está garantizado por esta empresa Ponte que está levando a cabo agora o servicio. Polo tanto, asumimos todas as responsabilidades, trátase dun problema administrativo, pero que é asumido totalmente por este goberno, e só para finalizar, cando alguén presenta un recurso neste concello, veña de quen veña, se os informes dos técnicos aconsellan ou recomendan que se corrixa a situación, se fai, non se mira de quen ven. E sobre a alusión a Florentino, por favor, non insinúe, se ten algo de que acusar a este goberno, pois fago con total transparencia, sin ningún tipo de insinuación de si se lle fai máis caso a Florentino que ao Bloque Nacionalista Galego. Non entendo que veñen esas insinuacións. Se ten algo que acusar, fago como ten que facer e onde ten que facer. Voceiro do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Alcaldesa, non dixe en ningún momento que non se estimaran ou desestimaran ou se admitiran a trámite os recursos que interpuxamos. Eso oiu vostede o que quixo ir. E o que dixen foi que acompañado ao trámite que se lle deu, que é o que legalmente procede aos recursos que presentamos, en algunhas ocasións o Goberno Municipal, con fondos públicos e desde medios públicos, emitiu notas descualificando a presentación deses recursos. E están aínda na web municipal colgados. Eso é o que me referín. E o que dixen foi que, efectivamente, en este caso non o fixaron. E dixen, claro que nós non somos Florentino, non estou insinuando ningún tipo de negocio que teñan, deixen de ter ou pretendan ter ou tiveran no pasado, ou teñan futuribis, ou hipotéticos, ou presuntos, ou vindeiros, ou deixados de vir, con ninguna empresa. Simplemente dixen que en este caso, casualmente, non o fixaron e me chamou a atención. E por iso dicía, claro, nós non somos esa empresa. Simplemente. Pero que cando o Bloque Nacionalista Galego presentou recursos que tuveron que acabar admitindo, foron acompañados de entorpecer, poñer palo nas rodas, non sei que, non sei máis. Descualificacións, en definitiva, contra actos que logo tuveron que admitir e anular licitacións. Eso é o que dixen. E o digo aquí, diante dun tribunal, e donde faga falta. Porque, ademais, insisto, están publicados no web municipal ainda eses comunicados de prensa. Pagados, insisto, cos nosos tributos tamén. Pagados tamén cos tributos do edil do Bloque, dos afiliados do Bloque e dos votantes do Bloque contra a representación que a veciñanza lle deu ao Bloque. Que é inadmisible en democracia, por certo. O PSOE, cando fai a Xunta e a Televisión de Galiza, o critica. E iso é o que a reflexión que quería introducir. E máis nada, no tocante aos prazos, outra frase feita, xa o saben todas vostedes, eu son fiel devoto do apóstolo Santo Tomás, entón veremos e tocaremos. E o gallá non se dilate máis, insisto, porque xa se dilatou a bondo solución a este problema. E o gallá non tivera acertado o mes pasado no vaticinio de que isto iba a acontecer, que mellor nos fora a todas, nomeadamente as usuarias do servizo, que siguen, por certo, en precario, sin saber a salida definitiva do asunto. Saben que teñen agora unha empresa, saben que vai vir outra, pero siguen con esa incerteza de algún xeito, de quen as vai atender cando vire o ano. Entón, efectivamente, o gallá non tiveramos chegado aquí, e máis nada. Insisto, o noso voto é de abstención, e máis nada. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Para volver a insistir no que decía antes, o gallá teñamos sorte e optimismo, pois nos leve a adxudicalo o máis rápido posible. Eu non falaba de alegacións ao prego, falaba de recursos, perdón, en canto ao prego, senón na adxudicación, que, como ben sabe, pois tamén é posible. Esperemos que eso non ocurra e que se poida facer o máis rápido posible, e volvo a insistir no apoio do Grupo Municipal do Partido Popular. Ben,
Eu quero simplemente puntualizar dúas ideas en canto ao que decía a voceira do Partido Popular. Estou totalmente de acordo, isto non é agradable para ninguén. O que si lle garantizo é que tratarase de axilizar o máximo posible, tanto por dos servizos técnicos e xurídicos do Concello. Confiamos, somos optimistas en que poderemos manter os prazos que tiñamos pensado para que a 1 de xaneiro xa este o novo contrato licitado. Falaba o voceiro do BNG da incerteza que teñen os usuarios e usuarias en canto a quenlles vai emprestar o servizo. É certo, iso cada vez que cambie a empresa vai a ser así. Leva sendo así dende xa hai moitos anos, que cambiou cada 4 anos. Agora decidimos, dada a situación, que este contrato vai a ser por 1 ano prorrogable, como máximo outro máis. Por tanto, como máximo dentro de 2 anos vamos a volver a vivir unha situación similar. Pero eu quero lanzar unha mensaxe de tranquilidade ás usuarias e usuarios. Agora mesmo temos unha empresa ponte que está garantizando o servizo cuns criterios de calidade máis que aceptables. Tivemos a semana pasada, creo que foi, a mesa de seguimento do servizo aprobada no último pleno, e así o podemos escoitar da boca tanto da técnica municipal como da propia empresa ou como da representante de familiares e usuarios do servizo. Entendemos que non é a situación ideal, pero si o servizo está garantido con calidade, repito, ata que este contratada nova, hasta que remate este proceso de licitación, e a partir de aí esperamos que tamén. Esa é a idea coa que traballamos e coa que traballan os servizos técnicos e xurídicos do Concello. Esa é a encomenda que lles fai a corporación neste caso. E despois quero tamén decir que, por suposto, calquera entidade, calquera asociación, calquera empresa podería ter feito alegacións. Todos sabemos que eso pode pasar. Non é difícil vaticinar que eso pode pasar. Pero ante eso temos que respostar sempre de acordo cos criterios técnicos dos nosos técnicos municipais. E así o fixemos, veña de quen veña. Por certo, señor secretario, que se someta a votación. Vale, votos a favor. Abstencións. Ben, queda aprobado cos votos a favor do Grupo Socialista, do Partido Popular e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte.